Iridium. Este libro trata sobre unha adolescente de 18 anos chamada Iris. O seu nome ven dunha enfermidade que fai que os seus ollos teñan distinto cor. Esta enfermidade só a teñen moi poucas persoas. Por iso Iris considérase especial. Grazas a isto, ten moitos seguidores na súa conta de Instagram. Un día, un borracho que ía conducindo atropelouna. Tras isto, a protagonista quedou inconsciente 7 meses. Cando despertou, descubriu que o seu novio, Chechu, a estaba enganando con Marta. Despois disto, Iris empezou a ir ao bachiller. Alí, os da súa clase tratábana como se fose un bebé, cousa que a protagonista non lle gustaba nada. Autor. O autor chámase Francisco Castro Veloso. Naceu en Vigo o 27 de outubro de 1966. É un escritor e editor galego. Fixo obras como Río Leteo en 2004, Xeración Perdida en 2004, As Palabras da Néboa en 2006, Iridium en 2018, etc. Eu recomendo este libro, xa que é fácil de ler, enténdese o vocabulario e é corto.